e a todas por asistir ás festas do patio do 2013. E pedimos... Gracias. Podemos, cando acabemos de decir a lista da seguinte comisión entrante, a comisión das festas do patio 2014. De novo, moitísimas gracias a todos por facer que hoxe sexamos tantos para ver este espectáculo. E a continuación, antes de comezar, temos o prazer de contar con Valentín García, que dará o pregón do Festival Piro Musical. Un forte aplauso para él. Gracias. Ullans, Ullans e xente vida de todos os recantos do mundo, moi boa noite. Pídeme a comisión, a corporación debe de ver que vos explique o que vai pasar hoxe aquí, porque ides ver algo que non se fixo nunca. Mirade, esas oliveiras que tedes detrás teñen 400 anos. Este pazo que hoxe nos acolle, que acolle a festa do patio, no seu patio, ten máis de 500 anos, pero é a primeira vez que imos presentar un espectáculo piro musical. Hoxe imos ter os fogos da noite no patio con música acompañándonos. Esa pólvora que nos ensinaron a manexar os chinos, e aquí chegou da man dos franceses cando foi a invasión francesa. Os artilleiros sabían a manexar e deixaron a naulla. Hoxe vai tinguir de máxia o ceo de Santa Cruz. Estamos na entrada do outono. Normalmente a entrada do outono sempre se asocia ao final do verán, a tristeza. Pero na ulla o outono non é triste. Na ulla o outono é o momento da vendima, do millo, da froita destas terras farturentas na ulla. Por iso, este espectáculo hoxe vai nos tiñir o ceo de color, do color das camelias de Santa Cruz, onde hai máis de 200 especies. O color da uva tintilla, da garnacha, da mencía, do ribeiro, da ulla e... do albariño, de todas esas froitas que anos a anos nos regala o río que nace na ulla alta pa vir a ulla baixa e logo facer nacer a ría da Lousa. A ulla que está vixilando polo máis grande pico de toda Galicia, polo pico sacro que donde Ramón Otero Pedral decía que era o centro teutónico de todo Galicia. Por esa lúa unha setembro que hoxe nos vixila. É o momento máis máxico de todos. É o momento que Pirotécnica Penine vai cubrir todo esto de luz. Todo este espectáculo que ides ver, toda esta luz, toda esta música significa a cor da camelia que fai que no outono reviva a primavera na ulla. É o momento máxico. Non vos quezades nunca del, porque algún día poderé decir que hoxe estivestes aquí. Veredes que algo fermosísimo e moi, moi exclusivo. Temos a sorte de verlo todos e todas xuntas, todos en unión. Ese é a forma máis bonita de ver as cousas. Que a nosa unión, a unión de toda a comarca da Ulla, a unión de Santa Cruz de Ribadulla e deste val tan fermoso nos acompañe sempre. Imos a coller este precioso lume que vai cubrir o ceo de Santa Cruz baixo a lúa de setembro dunha forma moi especial. Foron moitísimas as xeracións que antes de nós por aquí pasaron. A festa do patio ten centos de anos, pero é a primeira vez que imos ver un espectáculo piro musical. A comisión así o quiso organizar e así o quiso regalar para todos nós. Disfrutadio, miradio con atención e silencio. E ao final, dadelle o máis forte dos aplausos, porque é a maneira de agradecer todo o que eres traballando durante meses e meses. Ese grandísimo esforzo que hoxe tiñimos de alegría, de bondade e de luz. É por vos e vai por vos. Longa vida a Santa Cruz de Ribadulla, a festa do patio e a toda a comarca de Ribadulla e a todos os que somos ullar e a todos os que hoxe nos visitan. Que haxa lume no ceo de Santa Cruz. Yeah.
Thank you.